as conversas da Lobeira. Moi boas, recibide unha cordial benvida a unha nova entrega destas conversas da Lobeira que e esta é das que me mola ter porque xa conversei moito con esta muller por outras cousas e esta tiña tiña desafiada. Entón, hoxe temos con nós, vedes aquí ao meu lado, a Cris Terceiro, que é xornalista, comunicadora, Vía Xanta, licenciada en Jornalismo con especialización en Medios Digitales y e Audiovisuales, máster en Marketing y e Comunicación Política y e un posgrado en Jornalismo Internacional. E asistente de Comunicación del Parlamento Europeo y e parte del equipo de Community Managers de do EPP Group. De algo, Cris. Bienvenida a Loveira Today. Hola, pues muchas gracias. Habrá de es que... É unha pasada estar contigo porque temos tantas horas xa de conversas fora de cámara que sí, que sí, vai ser sí. todo un, un experimento, non, estar aquí falando con, bueno, xente que poida estar interesada en en escoltar. Das nosas. Temos temos conversas das nosas, das pós-conversas, como lle chamou, das que non Exacto. saen a ningún lado. Eh, primeiro de nada, e como é de rigor na Lobeira Today, eu teño que preguntar se che saben os chícharos. Eu non son moito, devo ah. dicir que comer como, porque miña ná era moi pesada con iso de que hai que comer de todo de pequena, así que sí, sí, eh, como, pero non, digamos que non é das miñas cousas favoritas. Bueno, bueno, vamos cho perdonar por agora, eh, polo de agora e mocho perdoar, pero... Vaya a haber que remontar esta conversa, ¿eh? No saben chicos. Entonces, dime, ¿es más de playa o de montaña? Corazón dividido, pero la verdad de que a playa me tira bastante. Uh, sí que... Mm. Uf, dame igual, verán que inverno, pero eso de un paseíño, eh, eh, meter los pies en la arena, eh... sí, la verdad que me da pero eres... pero eres, como digo eu, das de praia que, que bota a tarde ou a mañá e a tarde na praia, de bolsa nevera, de ir xantar e todo, ou como a min de chegar baño e can, en canto o bañador deixa de estar mollado, que xa só está húmedo, non? xa só está húmedo, pos unha toalla e pa a casa. Non, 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 a ver, ten en conta praia, que eu praia. teño unha oriña a praia, bueno, cando, Ah, aquí bueno, máis, pero na casa teño unha horiña para Entón, cando vou, vou non é que sei madrugue moito, tamén xo digo o sea, sí, non, sí. non son da que está a liar na no, vida da mañanca sombrilla, pero bueno, cando vou, gustame estar ainda que, ainda que vaya un pouco pola mañan, vaya a dar un paseo, sabes pola vila e volva pero sí que son de levar, ir levar o libro Eh, estar ali estumallada. Non lle fago moita caso a xente que vai comigo, a verdad? Pode falar algo, pero son de estar un pouco Estás a miña. Estás estumallada, bueno. encántame esa palabra. Dende que lle escoitei a... Como se chamaba? A... Ah, como era o grupo este? Estomballada, estomballada. Ai, eu moi mala por non. Non me acordo, non me acordo. Pero bueno, e eh, agora a definitiva destas tres preguntas iniciais que ver. facer, que aldea, vila ou eh, cidade? A ver, as grandes cidades saturan un pouco, o sea, está moi ben, moi cómodo para mover e demais, pero logo me teño que escapar á eh, natureza e eh, eh, facer algo diferente. Eh, eu criei me entre a aldea e, e o povo, así que un pouco eh, un pouco dos dous lados. A aldea estáse moi ben, sobre todo cando queres estar tranquila e eh, o fresco e eh, dar paseos. Eh, no pabo tamén para sobre todo pois pues, eh ver a xente, a mellor eh uh -huh. quedar con amigos e demais, así que nese sentido un pouco corazón dividido, pero grandes claro, cidades logo mes. E me parte actualmente vives nunha gran urbe, nunha das grandes urbes de Europa que é sí. Bruxelas, non si. Sí. A ver, era peor en Argentina, era peor en Buenos Aires, a verdade. Chegaremos aí, sí, ver, chegaremos aí. Aquí, aquí hai un pouco de todo. Aquí a verdade é que é moi fácil moverse, hai xente de toda Europa e Está ben, o sea, non me non me podo queixar porque ademais hai moitos espazos verdes, é, é un país moi pequeno, Bélxica, entón mm. logo chegas a calquera sitio, te desprazas. Si, sí, eso é certo. Estás, estás eu eu comparaba moitas veces o estar nos Países Baixos ou ou en Bélxica, non, ou en Luxemburgo, mm. é como estar para min salvando moitas diferenzas, é como estar na lobeira, non? Que estás lonxe do que queres e preto do que queres, porque non estás sí. nin moi lonxe de todo nin moi preto de todo. Temos por aquí a Uxío. Imos, imos facer unha saúda, vale? A, a toda esta saúda. xente que anda por aquí, Ortega GZ, o Ravenra Ra, esta Borxa, esta X Gamer GZ, que, que vende recén, nos comezou a seguir, entón, benvido á comunidade louvidista. Temos a dos do Rei tamén, o teu vizinho, casi. Pois pues sí. sí. <laughs> tenemos a Omeda Arella, entre Moitos otros que saudarán más adelante. Gracias a Magae, que nos dio un seguimiento Onte, y a Ortega de Z, que nos dio ahí 44 minutos cuando lanzamos por ahí a estos flyers de en 30 minutos íbamos, en una hora vimos, que hoy no lanzamos Moitos, pero bueno. Eh, ¿cómo, eran, ¿Cómo eran esas primeras pesquisas jornalísticas de aquella Cris Terceiro Nena, una uh. estrada? <laughs> eh, a ver, non sei, a canto nos remontamos? <laughs> a Cris Terceiro, nena. O que ti consideres Cris Terceiro, nena. O mellor un rapaz e de azoito aquí... di, cando tenía 16... <laughs> non, que a ver, o meu, o meu con isto do, de mamá, quero ser xornalista ten historia, mm. eh? ten historia porque sí. eu era das que de pequena, de cativa ben cativa, non sei sete, oito anos me subía o, a un banco que había na casa de miña bisaboa e me poñía a o parte O, se... o sea, Mira o que, que nos era... di aquí a corte do director Vou cortar un momento porque di A existencia de Cris III supón que existe unha Cris II E unha Cris I Grazas polo Eso. chiste é Un chiste que na nosa familia facemos moito no, eu Non defeito... se feito... fai Non te fixeron nunca, que non? No. De feito, de feito, eh, sí. meu avó é o primeiro, meu pai é o segundo, e eu son a terceira posta, o sea, de verdade. Bueno, seguimos, que, seguimos con iso. A túa historia con mamá quero ser xornalista. A ver, mamá como, quero ser como foi xornalista. Iso? Pois pues non sei, eu estaba... Bueno, xa, a ver, viña a cousa de que eu xa xogaba a facer estas cousas, que seguramente que meus primos, que son máis maiores que a min, eh, terán algunha grabación deses momentos de Cristina dando parte meteorolóxico sobre o banco. <laughs> Pero a aparte serio? disso... Sí, en serio, sí, sí. Isto sí. sempre me vacilan nas, nas comidas familiares, sempre Sempre sai este comentario. Sempre fan o acordo meu. <laughs> sí, sí, sí. sí. Después, eh, pois pues, non sei, un día estaba... A parte, sempre me acordo porque foi como así, como moi... Un día estaba vendo a, a, o telexornal a mediodía. Eu era pequena, non sei, tiría sete, nove, oito anos, por aí, mm. non sei. Eh, entón, eu estaba vendo o telexornal, eh, eh, estaban dando algún correspondente por aí adiante, era a televisión española e eh, eu lembrome que, que digo mamá, mamá, eu quero ser como esa o sea, pff, como ese rollo de estar por aí adiante <laughs> sabes, facendo xornalismo no exterior, digamos era sí, un pouco sí. a, a, idea e desde entón eu creo que, non sei quedou, quedou me iso e, eh, eh, sempre que me preguntaban sempre o tiña clarísimo non, non, é o xornalismo despois veu a época da, do bacharelato e da selectividade, foi como hostia, se non me dá nota, que, que fajo Pero... Había moito, había moita, había unha nota moi alta cando cando Si, sí, ahí... era moito, era moito pico Caramba. para entrar en Santiago. Si, sí, eh, non había opción de, bueno, é que se non che dá nota vas a outra, non había opción. <laughs> non, a, non había É dicir, non opción. había outra opción de de saír fora de o que era Santiago a facer xornalismo. Naquel momento, ten en conta que eu entrei a carreira no peor da crise. Entón, naquel momento non era posible, sabes, para a miña familia Eu vivo sí, claro. moi cerca de Santiago, Hombre. eh, entón era era fácil ir en bus ou mesmo desplazar desplazarme en coche. Eh, o de ir sí, vivir teño... a outra cidade, pagar un alugueiro e eh, todo iso non era non era. Teño un coñecido, teño un coñecido que entrou na Marina por iso. Si, sí, si, sí, si. Sí. Pero bueno, a ver, de, eh... despois xa te convences de que hai outras opcións. Bueno, se non me dá a nota En entrei xustiña eh, non un... Dis que quería ser, dis que quería ser correspondente no no estranxeiro. Si, sí, si, sí, si. Sí. Eh, ah, por alguén sí. en concreto, quen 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 che marcou nese no, aspecto? Quen o sea, recordas que che marcara? Pues no Porque sé, eu lembro moi de... claramente que me flipara unha unha entrada directo de do Arturo Pérez Reverte A nosa ah, cando ah, era correspondente de guerra sí. na na revol, nas revoltas estas que houbera, penso Es que eu era moi novo, pero coido recordar que era en en Perú ou por aí, ou ou Chile, penso que era en Chile. Penso que era en Chile. E e flipara, decía, oh, "Dios", además estallara un rollo mentre o tipo estaba en directo, entón agarrou así o casco, fixo así e seguiu tal, a situación se pone tensa aquí enta. e tal. E oh, "Dios, como ten que molar iso". Despois xa me baixou a a historia, no, pero Pero daquela flipara. A ti a ti quen che marcou? Que lembres? Que, que digas ti? Non, non sei, a ver, eu despois tamén, sabes, co tempo supoño que vas aprendendo. Obviamente xente como Calaf, por exemplo, por exemplo, sabes que pues, levan anos dedicándose a iso, que o fan, sabes, cun dun xeito tan carismático, despois xa co tempo ao final tamén traballas, non, con, con eses correspondentes. Eh, e daste conta tamén do que hai detrás, non? Que non é solamente ese minuto no que saes en cámara, senón todo o traballo que hai detrás, a produción, o equipo que hai detrás. Eh, e supoño que eh, diso non eres consciente cando eres antes de entrar á carreira, eh, sobre todo antes de exercer. Eu creo que eh sempre digo, non? Que entrei pensando en tele e rematei na carreira rem namorada da radio. Entón, unha cousa é o que imaginamos de cativos e outra cousa é o que despois nos vai a vida. Eso... Eso obviamente, é dicir, hai, hai, hai un, un golpe de realidade cando, cando, cando ti rematas uns estudos ou rematas unha, unha fase de formación e te atopas coa realidade, non? A cando a nos cando chegáramos aí, ah, tal, dazoito anos, todo, sabes? sí. al día Cartagena puxeron nos vídeos promocionais e toda vez que dicías ti, oh, que bonito, que bonito, e claro, o que non che contaban era que te ibas a fartar a barrer e a fregar durante os primeiros anos da túa vida. Claro. Pois xornalismo é che parecido, eh? non é barrendo, sí, sí. pero bueno, é limpando ou sacando a borralla que ninguén quere tamén, ou facendo sí, no... de cousas que non... Claro, sabes, facendo que... as buscas que ninguén quere facer, etc. Exacto, o sea, en eh... todos os traballos se comeza por abaixo. Digo, houve tibetxe Alguna tiveches alguna desilusión cando destes de golpes de realidade, no que estamos falando, cando entraste en xornalismo e dixeche, oh, "Ai, eu pensei que era outra cousa." Non, igual, o sea, eu que sei, pois pues non, non, non me dou conta agora, si joe, xa van moitos anos que xa me graduei e, puf, dez anos. Así que fai, fai si... tempo xa. Si, sí, eh, non, non probablemente botei máis en falta máis práctica, porque en realidade o que te levas dunha carreira é, é, é iso, non? Que te, que, che, que te boten a a rúa e que é que te saibas eh, un pouco pois valer, non? Eh, aplicar o que estudas, porque moitas veces eu lembrome, por exemplo, primeiro que a maior parte das asignaturas eran pois eso, de, de estudar, de, de chapar, basicamente. Era como, ah, pero eu quero eu quero entrevistar, eu quero facer un programa, eu quero facer, sabes, era como a mí... pa que necesito isto, non? Pa que claro, necesito economía. isto? Economía, o sea, por exemplo, asignaturas máis de números, non? Que é como, bu va de retro Satanás. e, <laughs> e eh, eh, de repente, joe, coño, teño que estar... Tes tamén pasache, pasache como a Eva Patiño que ten discalculia costache, costache o cálculo e os números e todo isto o que é? A ver, eu teño que concentrar moito Non che, sí. non che vale con música, non? Non podes poñer os 40 Non, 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 si, si Sobre todo, a ver, co tempo tamén perdes práctica Non é que fose mala, sabes? Pero non, nunca me gustaron, ou sea, eu sempre fun máis de, da parte creativa, de estudar ou sea, de, de ler, de, de entender de historias, non? A min gustaban máis historias eh, Os números non encontrei aínda a volta histórica digo, entón, entrache en xornalismo e cal foi o primeiro paso? Caíche en arousa, si, sí, radio, ou foi primeiro a Radio Galega? Pois, non, primeiro foi a Radio Galega, si, sí, a ver, eu en realidad a carreira como moita xente, pois, combineira con traballar fora de, do ámbito uh -huh. para eh, un pouco sí, gañar sí. unhas pelas E eh, eh, si, sí, eu creo que o primeiro lugar foi a Radio Galega, foron as prácticas da Radio Galega. Eu fun me de Erasmus. Eh, a verdade é que non fixe un ano espera, completo de Erasmus, que iso non sabía, vou non apuntar aquí. Despois vamos ir a Erasmus. Ves, <laughs> pues aínda chega, ainda descubres cousas, eh, despois de. <laughs> ca, ca iso é isto, é. Si, eu pois pues, en terceiro fume de Erasmus cerquiña, a Lisboa, tampouco te creas. Pero pero a verdade é que estou me gustou moito, foi moi interesante, descubrín moitas cousas sobre o país veciño. E digamos como que non dei chegado ben para para empatar coas eh coas prácticas, sabes? Eh pol, polas diferencias de horarios e demais, normalmente as prácticas da carreira de xornalismo eran terceiro e cuarto. Así que eu fixen directamente as de cuarto. Eh eh si, sí, o sea, radio Radio Galega. E despois diso pois un pouco un periplo, o sea, eh o típico de non sabes que facer cando rematas a carreira, non? Entón é como que fajo agora? Tenho que meter algo, non teño curro, non teño nada que estudar, sabes? Porque hasta a carreira todo é moi fácil, non? É como, bueno, eh non sei, primaria, sí, eso, bacharelato, sí. a pois pues, eh a, a sí, moi reglado todo, está todo moi claro, pautado Claro, e despois ¿no? é un vacío, non? Que, que faz? Claro, e, e orientación a quen tiñas que te orientara, que te dixera oye, Cris, pois pues, o mellor tirar por este lado, tirar por este outro A ver, na miña casa meus pais son os dous eh, traballadores, o sea, non teñen unha formación superior. Miña nai comezou co tempo a, xa de máis maior, eh, fixo o seu ciclo e agora está estudando pois unha carreira que ten oh. un exemplo tamén poñerse, sabes? Hai que traer, hai que traer a tua mãe as conversas entón, que nos explique Va, iso. Che, che dar moito, iba dar moito, moito de que falar, eh? Ademais ela ten labia así como a min. <laughs> bueno, entón digo, eh Entraxe na Radio Galega, que estiveche? en informativos ou en donde? Estive na Radio Galega, eh... a verdade que foi así un pouco, bueno, ti que queres facer? Eh? Eu... Pois pues, eu donde aprenda máis. <laughs> eh, eh, Sí, eu a fin de semana estaba traballando, así que, digamos, como do fin de semana non me conviña moito. E, entón, estiven facendo eh, un programa con Clara de Sá, que é, era Convivir en Igualdade, que é un programón. Oh, eh, sí, escoiteino, escoiteino. Pois pues eu estaba con ela, facía un pouco, pois, eh, ou reportaxes, ou daquela facía tamén o boletín informativo. Eh, e foi moi interesante e aprendín moito, porque eu non tiña moita experiencia, sabes, tratando Eh, pois temas sobre persoas con discapacidade e demais, mm. eh, pareceume moi interesante, moi necesario. Eh, é algo que, pois, ainda que escoitamos falar moito diso, a verdade é que fai falta un servizo público para que o poñan, sabes, non, eh onde debe estar e eh, que se fale, que se normalice, etc Así que aprendín sí. moito. Foron 3 3 4 meses, por aí eh sí, sí, sí. unha experiencia moi moi interesante, porque ademais eh daquela que a min facía a mi ilusión e xa ah, vamos ás reunións co chef, entón, Clara levábame con ela a reunións para que aprendas como se fai a escaleta ou da programación e demais. entón era nese sentido, sabes, sentíame moi parte do do equipo, que para unha persoa que é sabes, co, que ten o primeiro contacto, non que co... ten a ele, que ten a ele aquí, non Claro, exactamente, era como ah, que ilusión, eu iba lá coa miña libretiña e tal. Pero Qué bueno. Sí, sí, a verdade é que tive moita sorte. E como pues... como como rematas? Eh, vou pegar un salto, ou mellor, uh. vale, un salto de tempo, pero como rematas dende esas prácticas, vale? Como rematas uh. en F. Pois, a ver, eu nesta voraxine de, sabes, de que fago, <laughs> empecé a aplicar a todo. Entón, matriculei-me nun máster, empecé a botar currículums a tot e ao final un metodo así que eh, nada, rematei o esa etapa eh, estudando e eh, eh, traballando e o DFB despois porque nunha segunda ronda de outra formación as prácticas sí. eh, eran en F eh, e eh, creo que F o sea, foi como un iso sí que foi, sabes, aprender eh, sabes, dende cero, dende as bases, pero ademais aprender dos dos mellores. Eu teño moito moita experiencia dunha axencia dunha axencia de información. Non non é un medio, nin sequera é un medio, é unha xencia de información, non? Si. Sí, a min é teu puro daquela. A miña ignorancia párceme máis non, máis completo, non? Unha xencia de formación que un medio. A ver, os medios os medios moitos deles nutrense das axencias, non? EFE é unha referencia eh en en lingua española no mundo. Entón eu creo que para min eh, supoño que me dei conta co co tempo, non, de todo da importancia que tiñan eses esses teletipos, non, que que enviamos para que se poidan nutrir os medios, non, que non teñen pois persoal suficiente para cubrir todo o que pasa, xa non che digo no mundo, senón a mellor en Galicia e eh, que de repente estaban chamando a redacción ás 10 da noite de va sacar o teletipo de isto, cando chega, que teño que cerrar a maqueta, sabes, eh, ese tipo de cousas que tamén se meten presión, non é o, o, feito a última hora eh, nunha xencia é moito máis inmediata co que o que pode ser pois un telexornal, non? Que ao final pois ten as súas horas un pouco máis pautadas, é, máis ordenado a hora de, da no, mellor producir o, o contido, pero nunha xencia realmente a inmediatez, o sea, era como as redes sociais de antes, non? en eh, que o teletipo tiña que sair ao instante, pois agora ainda moito máis. É un pouco vivín ese, esa progresión de, de xencia, de traballar soamente en texto, eh, que houvese pois, profesionais da, do vídeo, profesionais da fotografía, profesionais, sabes, diferentes sí, sí. en diferentes áreas, ao que hoxendía, na que todo o mundo fai todo, eh, hai Xornalistas orquesta, non? Sí, que son que nota, notas de redes sociais, pequenos todo. anacos de vídeo, non, todo isto. Exactamente, que estás mentras estás seguindo a conferencia de prensa, pois pues estás eh, que se sacando fotos ou eh si, sí, ou grabando pequenos vídeos ou o que o que se terce. Entón iso tamén é unha evolución e creo que tamén pois pues, mudou moito ou fixo mudar moito o xornalismo como podíamos entender a esencia é a mesma, pero os formatos eh, mudaron mm. moltísimo Coido, coido que a nivel xornalístico, e disto, corríxeme todas as veces que queiras, eh? eu non teño nin idea de xornalismo, pero digo, a nivel xornalístico, eh, as, as xencias, os medios, etc., teñense que adaptar a, a linguaxe, no? a, como, a como vai cambiando a linguaxe en redes e todo por aí. Non é o mesmo, o mellor, unha nova en Twitter que unha nova en, en eu que sei, en, nunha web, non? Sí, tamén ten en conta que xa ves o que fan moitos medios, non? O problema que hai hoxendía é que os medios necesitan clics para que, pois, pues, gañar publicidade sí, sí. ou o que sexa. Entón tamén moitas veces ves a hora de publicar un tweet ou unha información que o titular xoga un pouco o, o ambiguo para que ti curioses e entres, non? Que ao do final onde eles eh, levan o, o beneficio. Entón aí tamén hai un mundo un pouco eh escuro, non? Ou Outra cara. Sí eh que que veu coas redes sociais, non? Que por un lado pois pues, nos axudan e eh, nos dan un altavoz eh moi importante a poboación, é eh, un xeito de pois pues, de recibir moita información, pero por outro lado tamén é eh, iso, os medios teñen que entrar nese xogo, non? Eh, hai moita máis competencia e hoxe en día ademais hai o feito de o as maneiras de acceder a unha fonte de de, de informarse moitas veces é a golpe de tweet, non de, o político tal publica eh pois pues iso, un chio e, e recolles de aí a declaración, non? E xa non hai nada máis, xa no. non hai... O es, eh, foi a mesma Cris a que marchou para a Argentina que a que voltou da Argentina? Non, eu creo que... Eu creo que non, houve unha transformación importante. Non, non te sabría decir en que momento, pero si sí, a ver, o feito de de mudarte a outro país eh, completamente só ou soa, eh, tan longe, no que non normalmente pois non podes vir a casa, sabes, eh, Está medio prácticamente, o... eu chaman yo país austral, está prácticamente na outra parte do mundo. Sí. Entón ten as estacións cambiadas, porque ademais non é nin no mesmo hemisferio, entón ten as estacións ao revés e horario casi ao revés, é dicir, casi estabas sí. a 10 horas ou mellor ou 11 horas, non? De aquí de España. Sí, eh en avión por aí, máis ou menos. Eh No, digo horarias, horarias de No, horarias, de hora, no, horarias eran, eran sete, como 5, 5, 5, 5, 4 cando cambia hora. Sí, nese ese sentido, igualmente é un shock. A ver, non é a China, obviamente, pero eh sí, sí que afecta moitísimo, porque moitas veces, pois pues, é iso, cando en España, pois pues, durmíades nos ainda estábamos, sabes, na, en plena tarde. Entón, as comunicacións, tanto para traballar como para falar coa familia, ás veces facíase con, complicado. Pero xa non somente por, por ese aspecto de, bueno, desembarcas nun lugar novo, esa soidade inicial do principio, non? No que, bueno, pois pues, faz un, ese primeiro núcleo non no, no, traballo de xente pues, que ao final está nas mismas condicións que a ti, ou nas mismas situacións, e eh, a roupa este, non? Eh, desa mesma maneira pero xa non solamente por iso tamén porque eh, pois non sei vives experiencias moi diferentes coñeces outras realidades mm. eh, non estamos falando de outras realidades de, de paisaxe sino de, do día a día no, de, sí. eu ao final en Argentina era unha traballadora argentina máis eh... Pregúntanos aquí dos do rei se si colle acento Sí. Sí. <laughs> acento. Collín acento e eh, eh, collín acento e collín moitas palabras e eh, moitos, porque eu tiña moitísimos amigos da eh, argentinos, entón uh -huh. ao final cantas, canto menos en galego que en castelán. E eh, agora supoño que o, no castelán tamén se me está pois pues, indo un pouco esas expresións tamén, pero comezo, wow, o sea, bueno, comezo non, pero os dous ou tres anos, lembrome dun compañeiro que chegou despois e eh, que me vacilaba porque dicía eh Levo non sei cantos anos fora e non se me pegou ningún acento, ti levas aquí dous e eh, e eh, xa falas como unha argentina eh? bueno, xa, pero que non é o mesmo mudarte a Francia, sabes? Que que mudarte a a Latinoamérica é moitísimo máis fácil, sabes? Pillar un sí. un, un acento, sí, unha tonada, pe... xa non un acento, senón eh? pequenas expresións e cousas desas que van modificando a prosodia toda, no, a, a forma claro. de toar e todo. Eh, se si vale. xa en galego cantamos e temos un, sabes, unha música moi particular, mm. imagínate súmale a iso pois a musicalidade do, sí, sabes, eu, eu do sempre sentido. dixen, eu sempre dixen cando ia eh cando fun, de feito, logo voltaremos sobre isto, vale. Eh, deixa apuntar porque teño unha memoria de merda. Entón <laughs> Anota, anota. Pero digo, eh eu fixen cursos en Cartagena e todo por aí e crías que non pero cando voltabas dicíanche, "Ai, ves con acento", e dicía eu, "No, eu, no, eu non viño con acento". E si, e, e si sí, sí, viña con acento, porque eu despois escoitaba e me dicía, "No, no". Si. Sí. Sí, a ver, sí, eu si sí sí, que sí, me daba sí. conta, sobre todo de eso das palabras e que cantaba un pouco diferente. Eh, dunha das voltas que volvín de vacacións, eh uns familiares que os típicos que veñen de vacacións tamén en que son de Madrid e veñen de vacacións a a Galicia, eh dicían, como che cambiou o xeito de falar, non? Ahora te como un castelán moito máis neutro. Eh, eh, ah, pois, pode ser, non sei, será. Claro, ao final, modificaste, porque iso... Eh, Non é que falas puntualmente castelán nunha situación, é que a lingua que te comunicas habitualmente, non? Sí, sí, dicíalle, dicíalle así a, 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 a descifrando a historia que me di que beba auga. E... Eh, <laughs> Digo eu, sí, porque poden facer esas cousas, sabes? poden sí, sí, mandarme sé, beber sé, agua. Aquí... Eh, dicía antes, dicía nos antes o que se che gustaban as coles de Bruxelas. Pois, pues, mira, a min pásame como aos dos do rei, que tamén che dixo o mesmo outro día, non que non comía moitas. Pois é igual, tampouco non... non, non é algo que incluía moito non che no prestan. Meu... A min a min furan meu estómago. Xa o dixen aí atrás. Non. A min fanme, non... un furado aí. Non, e mira que eu son moito de, de, de ensaladas, de verduras e de dese tipo de cousas, pero non, non é algo que coma habitualmente. Bueno, imos lle dar un, unhas grazas enormes a Mr. Itz Tapalapa. Dios, que nomes, tío. E a Ciencia Tal pola raíz con nove espectadores. A Mr. Itz Tapalapa polo seguimento. E a, e a Ciencia Tal pola raíz. Eh di aquí dos do rei que el non as probou na vida pero xa nin, nin lle presta como cheiran pero eu xa cho dixen dos do rei cando falei con vos que as crucíferas é así moi boas, rapaces, moitas grazas pola raiz eh, Hola. imo seguir un pouco con isto porque entre, entre que ti traballas na radio galega e vas con F para Argentina pasaron cousas Ui, pasaron un par de anos Claro, sí, entón, que, que foi o que fixeste, o que fixeches neses dous anos? Pois... Pues... É dicir, ti saes da galega, con, con agora que fajo, entón... Nada, pois pues, iso... Onde fuche? O paro? A... Pois pues mira, eh, como te decía antes, apostei un pouco a todo. Entón, matriculei-me nun máster, uh -huh. fixen o máster da USC de, de Marketing e Comunicación Política, Uhum. eh, moi interesante, a verdade, moi recomendable, creo que ainda sigue, así que non sei se alguén máis o fixo despois, pero a, a min eu aprendí moito, e sirveu-me moito. E ao mesmo sí, tempo sí. traballaba na empresa, na empresa privada, en un departamento de comunicación, eh, en Cativos, non sei se alguén coñece, que é un, bueno, unha rede de escolas infantís. Si, sí, tamén... foi miña fillada a Cativos. Ves? pois pues, eh, aí estuve en aí estive en bastante tempo tamén, entón bueno, pois pues como que de feito, mirase si estive en bastante tempo que deixei pouco antes de ir a Argentina, o sea que si, sí, eu esto de esto de ser eh, pluriempleada a mí <laughs> como que demos sí. de a historia da miña vida <laughs> un pouco, así que si, sí, estive en traballando primeiro cunha beca cunha bolsa Feuga, despois e aquí e aquí o me darei que que ah, a súa cuñada traballa aí tamén. Mira, ainda vou coñecer, a ver, agora xa me imagino si vamos que... Sacar unha unha coñecida agora, aí. Pois pues sí, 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 non sei, a ver, muda moito non o, o persoal pero eh, eh, xa hai moito tempo que foi que eu estiven ali, pero a verdade é que aprendín moito... Eh, todo tema redes sociais, todo que era web, o sea, marketing puro, Eh, Veo muy un poco Empezá encima. Empezar a chacoyer y... yo gusto. Empezar a chacoyer yo gusto. No non había, levanté y no, ¿sabes? Casi no había. Obviamente, tenía su web, tenía un montón de, de trabajo feito, en otro sentido. Uh -huh. Pero esto de redes sociales estaba a comenzar. Entonces, levantamos un montón de cosas. Eh, eh, un blog, eh, redes sociales desde cero. Intentar, ¿sabes? convencer a, a aquel momento pois pues, as directoras das escolas para que colaborasen mandando contido, e fotos, porque claro, é unha rede a nivel eh, estatal, entón eh uh -huh. claro, non non é que poida ir a, sabes, pois a a persoa de comunicación a sacar fotos, vídeos e demais, entón dependías un pouquiño de terceiros. Ese foi como o meu primeiro contacto con isto do eh do marketing e a comunicación, sabes, máis corporativa, e a verdade é que moi interesante. Uh -huh. Teño eh, compañeiros os os que adoro aínda ali, obviamente o sea, te, en cativos. Na, na empresa esta foi donde onde comezache a traballar de marketing digital. Sí, ou xa sí, ou xa digamos, fixeras traballos antes de eso. Fixera, xa fixera algo, xa fixera algo, xa digo, durante a carreira, así algunhas cousas, eu, eu, eu creo que fixe un pouco de todo, hasta por traballar hasta traballei de camareira, obviamente, pero pero sí que nisto do que está máis relacionado co, digamos, coa miña formación deu por aí un, uh -huh. un pouco. Oes, e non che deu vertixe cando, cando te chaman de F, non sei se te chamaron ou se fuche ti ou tal, pero cando che din de F, mira, Gris, que que te vas para Buenos Aires. Non che deu... <laughs> como? Esa, esa patada, como lle digo eu, esa patada en longo a sí. zona de confort, ¿no? que posiblemente estaba entre a Estrada, Santiago... Non? pois mira, viaxaras antes moito. Non moito, non moito porque pois é iso, xa da carreira e ainda estás intentando, sabes, buscar o teu espazo, ter os teus propios cartos, ou sea, algo viaxas, pero é máis limitado, non? É máis difícil eh principalmente por cuestións económicas e tamén de tempo, porque ao final necesitas ter, sabes, vacacións e días non é que te podes que te podes ir a calquera sitio nunha nunha ponte, por exemplo. Pero sí. non, a ver, o, DF xa, xa digo, o sea, no medio, pois iso, pasei por cativos, estiven en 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 Arousa si radio, estiven despois tamén eh, pois en Compostelae, que xa non está, que era tamén unha empresa de de marketing eh a, que traballei Man a man con la chefa, con Miriam, era un encanto. Steven también trabajando en otra empresa de, de Santiago, eh, también de comunicación y demás, Incis. Eh, uh -huh. O sea, en no, no un montón de sitios. E, y ODF llegó porque ya digo, Fishing otro, eh, otro máster, otro posgrado. las eh, e prácticas. Sí, le, bien, comunicación no un... internacional, ¿puede ser? Exactamente. Entonces, a través de ahí, pues. e iso, o sea, empecé a facer as prácticas e co tempo fun, fun quedando fun colaborando, primero eh, como freelance, o sea, en realidad en Santiago eh, fun freelance eh, e despois a min chamabanme moito como tiña coche, pois eh, adonde hai que ir, vos xa hai que ir a Lugo pois pues, veña, tira para Lugo, maña a Mondariz, pois pues, tira para Mondariz e entón combinaba un pouco iso ese traballo con, en diferentes lugares, máis efe Eh, coincideu, pois iso, que coincidiron unhas eleccións, coincidiron así como un par de cousas importantes que tamén me axudaron moito a, a curtirme e o, o DF, Argentina, digamos pois xurdiu dun día pa outro, desto que te chaman e, hola, eh, están facendo castings para isto, hai que facer unha prova de cámara, vente en 10 minutos mm. ok <laughs> pero en plan, non é, oh, la interesa <laughs> Si, a prova de cámara é hoxe, ves? <laughs> bueno, vou, a ver. E levaron un, para un lá. de fixo un montón de, o sea, fixo varias persoas esa proba e demais, e aos poucos días dixérome, "Bueno, se si queres a praxea túa, tens que estar alá en 15 días." 15 días. Tip pensa, eu estaba claro. no, sí. acabábame de mudar a Santiago e eh, tiña pois pues, un outro traballo ademais do do DF. Eh, entón era como un Boa. Que falo? Estamos falando mes, do ano do ano 2015. 2015. 2015. 2015 foi o vídeo que vinhei por aí pola tua web. 2015 que esta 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 entrada na na Galega de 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 correspondente da Galega aí falando dos Kirchner e sí. estas cousas tal. Ah, si, sí, sí. bueno, a ver, hai hai varias, pero si sí, 2015 debe ser en eh, xullo. Veche 15, 15 días para para coller o necesario. <ríe> no, no, <ríe> 15 días para la... 15 días para renunciar no traballo no que estaba, que me acababa que me acababa de incorporar e eh, pois pues, dous meses claro. antes, tres meses antes. Eh, e eh, nada, o sea, en realidad, as condicións económicas non eran mellores, é dicir eu eh, probablemente Gañaba más en, en Galicia que índome a Argentina, pero ahí veo, aparte de, ¿sabes? A cativa de nena que quería ser nena correspondiente, pues ahí veo, aparte de. Claro, guay, ahí no, no, no dubidaste nada. nada. Claro, no dubidaste nada. Si pecho esta puerta con la mesma, no se vuelve a abrir. Claro, eso un poco fue esa mi lógica. Después fue, guau, Argentina, pues ni tan mal, ¿no? En plan, <coughs> bueno, ¿por qué no? Vamos a probar. Además, estas cosas siempre son un ano, ¿sabes? O sea, al principio siempre todo. así como, bueno, pero ti vas, probas, é un ano... E canto votaxe, Cris? Catro. Catro <laughs> anos. a doita ser un ano, e tal. Sí, ¡Bum! Sí, sí. No, a ver, tiven a ventaxa tamén porque, xa digo, acababa de asinar tamén un contrato para mudarme a Santiago e demais, o sea, que tiven a gran axuda da, pois, pues, de que a miña parella, sabes, que dou, eh, foi arrumando esas cousas, é eh, dicir, volveu a facer a mudanza, eh... O sea, se encargó de un montón de cosas. en eh, más a mi familia, por supuesto. O sea, de, de un montón de cosas. Porque tú no puedes pechar una vida. Sabes, nunca que te vas a Madrid, que diste, bueno, pues vengo no, a fin no, de no. semana que ven, evolves, e recolles. No. Tu 15 no, días, pero 15 días para para sí, realmente. Para pa pudarte... todo, valeirar todo y, y mover todo a donde había que moverlo. Sí. Exacto. Pero bueno, eso no, si realidad... que... <laughs> si cuando me pongo a Países Baixos fue una cosa así. ¿eh? No claro. Chileza. Pero al final yo creo que lo interesante también. e iso, eu tiven a sorte de que miña nai foi en plan, per ti estás segura, pero tampouco me insisteu moito en non vaias, mira moi, o sea, o típico de, mira que é moi perigoso, é tal, pero despois é como, é es que vas facer o que te salga de dentro, entón, ah, va, porque que se te digo que non vaias é peor, entón, <laughs> supoño que nese sentido é, é, é moita sorte, todo mundo como que entendeu moi moi rápido, non, de que incluso a miña xefa eh, da empresa na que me acababa de mudar, o sea, que o entendeu a primeira, que sí, é que te tens que ir, o sea, é que mm. si, sí, se non basta arrepentir, non? É como, sí. E despois foi un reto, eh pero pero a verdade é que se non houbera feito, pois pues seguramente me, me arrepentiría. De esa de no, que non, seguro, xera, seguro o 100% que te arrepentirías. Mm. Seguro o 100%. Eh, como... Como foi a chegada? É dicir, ti chegas ali, eh, iba, ías, entendo que ías con F, e máis adiante eh, falou contigo a galega ou como, como funcionan esas cousas? Porque é algo non, que... en realidad había un convenio de colaboración entre EFE e, e a Televisión de Galicia isto é unha modalidade que utilizan en moitos países e, e que funciona habitualmente entón eles tiñan un acordo eu era traballadora de, de EFE e, e era responsable de facer as notas para, para a galega polo idioma uh -huh. e, pouco máis en realidade e ali funcionaba igual con outros. tamén tiñamos a correspond salía de, da televisión de española e demais. Entón sí. era digamos un formato que, que está moi estendido. E despois eh, como viaxas pois en realidade viaxas sin contrato asinado se ti chegas ali Hola moi buenas buscas un aluguer, buscas eh, mercas o teu a tua pasaxe de avión, etc. Eh, nese sentido fu, foi Cost, un pouco... Cos teus medios ou tes unha axuda inicial de EFE? Cos, cos teus medios, o sea, axuda inicial... Oh. Sí, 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 sí. É dicir, tes que buscar a vida total vendecero me... totalmente tes que ter algo aforrado, entendo. Entón... Sí. sí. Buá, tío. É unha aposta, é unha aposta persoal. E despois si xa tamén me parecía sin... flipante, agora pareceme máis flipante aínda. Sí, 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 sí. a ver. Porque realmente realmente é chegar cunha má diante outra detrás. Sí, moito máis fácil e diferente a como foron moitos dos dos migrantes, non, que chegaron nos 50, nos 30, mm. nos anos 30 e demais, pero sí que é diferente. O sea, é, é, un reto. Ti chegas alí e xa digo, chegas alí e asinas o contrato alí. Eh, despois ainda tetes que a enfrentar, digamos, a toda a parte migratoria e burocrática, que, a ver, sendo europea, é un pouquinho máis sinxelo, non do que lle poñen quizáis as, as persoas dos países de arredor, pero, bueno, é, é unha dificultade. Eu, por contarche unha, unha anécdota, eh, dende que se cheguei, comecei a traballar, e eh, puiden cobrar un soldo completo, porque neses primeiros, eh, nesses primeiros meses, mentras non estás... Eh, eh regularizada, o cobránche moitísimos impostos, como un 40% do soldo, eh para obrigarte, non? E o mesmo lle pasa, por exemplo, a xente eh da Argentina que traballa con medios eh europeos. Eh, uh -huh. sabes, como están un un pouco traballando entre eh dous países, o sí. tema dos impostos quedánse con con case todo, é un pouco injusto oh, porque ao final. Si, sí. xa che digo, vai movida. Pero bueno, eso, que o principio é un pouco aventura, dificultade, como, bueno, a ver cando cobro. Naceu bueno. aí, eh, foi, foi en Argentina onde naceu ese xerme que remataría sendo viaxantas, ou aínda non? A ver, en Argentina, o pouco de chegar, eh, abrí un, un blog so, de, tamén de viaxes, pero non o publicitei moito, verdade? Era como unha cousa un pouco máis para mí, para escribir e acordarme do que vía e de... O sea, non era moi profesional. Tamén ten en conta que, eu que sei, empezalo a facer pouco a pouco e non, non sei. Sí. Como que era un algo aí. Pero creo que, creo que con viaxantas lle puxen moitísimo máis esforzo, carne no asador, non sei. É diferente. Como que, como que o... Eu... Tomei diferente río me carne no asador, moi moi argentina esa, esa, esa expresión. Sí. <laughs> Poñera sí, carne sí. no Total. Mira unha cousa, entón, eh, dixécheme nunha destas conversas privadas que tivemos antes de agora, <laughs> vale, tesme comentado, algunha vez tes comentado, que, que che custara moito o principio de chegar a Argentina coñecer xente ou chegar a algunha xente determinada porque eran como moi herméticos. ¿Cómo, ver, ¿cómo eh, una... fue ese trabajo de, de, de castigo para que acabaran aceptando a, a una galega ahí? En, a ver, en, a, moitos... en, realidad, en realidad los argentinos son, son muy abiertos. Rápidamente te convidan a, ¿sabes?, a un asado <laughs> eh, o, o, ¿sabes?, a tomar algo o alguna celebración y demás. En ese sentido, eh, son muchísimo más abiertos probablemente, ¿sabes? Eh, Mucho más extrovertidos. Eh, da igual, teño unha festa, ves, pero non me convidar. No, pero ben, non pasa nada, o sea, e apareces mm. ali. Entón nese sentido, ben, o, o que eu te comentaban é que claro, ti chegas e eh, tes que dende o punto de vista profesional tes que crear unha comunidade, sabes, É eh, que te coñezan e, eh, e, eh, e sobre todo ver quen eres ti. Ten en conta que, o sea, eu era F, non era a Televisión de Galicia, sabes? As claro. miñas tarxetas non dicían Televisión de Galicia. Entón tamén hai esta confianza de eu non levaba un micro, sabes, corporativo, era un xenérico. Entón, ese tipo de cousas tamén fan como, pero esta rapaza que ven aquí e gravar que? Sabes? Claro. Eh, aí é donde custou un pouquiño máis. Pero bueno, eu creo que foi menos dun ano. Eh, nun, nun ano, a verdade é que como que me empezaron a coñecer, empezouse a falar de que había alguén novo de Galicia, que ta ta ta, e a crear un vínculo moi especial. E hoxe en día podo che dicir que moitos dos meus grandes amigos e que son case familia están en Buenos Aires. Eh e, e, e digoute que, o sea, pero así, sabes que un, unha relación e un cariño e unha preocupación, sabes que despedirse foi duro, o sea, era necesario porque xa levaba moito tempo e, eh? quería, pois, pues, buscaba algo máis tamén no, dentro profesional mm. pero, pero a nivel personal foi, foi duro, sabes? E eh, volver... Claro, non, non, no, toda tiempo... la, todas as despedidas custan un huevo mm. e dicir, é máis cando, cando vives máis de un ano nun sitio mm. porque un ano ainda, va un ano, sabes, baste en Nadal e voltas en Nadal, bah, lévase, sabes, lévase, podes levar. Falo dende dende a miña experiencia, eh. Mas, cando xa botas máis dun ano, que xa empezas a crear, o segundo ano xa xa non é, xa non chegache de novo, xa sabes onde sí. están as cousas, xa sabes a quen falar e a quen non, xa sabes a quen preguntarlle unha cousa a quen outra. Entón vas creando eso, no que decías ti, vas creando un tecido social que ao final custa deixar atrás, non? Por lo menos sí. a mí sempre me custou. Pero, por exemplo, tamén é certo que nos pillou a pandemia, pero aquí en Bélxica, que xa levo eh, pues, máis de dous anos xa, eh, sería diferente, sabes? Non, non teño ese, ese, ese vínculo co país, non, creo que non vivín experiencias tan extremas como as que puiden vivir ali. Ten en conta que tamén houve ese primeiro ano de adaptación, de, de tecer as túas, sabes, as túas amizades, o sea, non é solamente eh, al nivel laboral, senón con quen saes a tomar unha caña, con quen, sabes, con quen faz vida máis social ou, sabes, é difícil mm, é difícil sobre todo, pois iso, en plan eh, buscar esas conexións, non? E despois tamén un país que é moi complicado, moi complicado en do económico, é moi complicado en do social, o sea, é eh, abreu meus ollos dun xeito brutal, o sea, é dicir, eh, O nivel de... Aparte de ti, entendo que vivías dentro dunha mega urbe que é eh, Bos Aires, ou non? Bos Aires é xigante, Bos Aires é xigante, dun barrio a outro muda como noite o día, o sea, non é o mesmo San Telmo que como barrio bohemio, pero ainda así, pois, eh, un pouco vido a menos, non? Eh, é coas súas zonas, non é o mesmo Santel Mundo Domingo que está coa feira eh, fermoso, cheo de xente, cheo de música, de ritmos, que é un luns pola noite ás dúas da mañá cando volves de, de traballar, sabes, que disti bueno, pois igual teño que pillar un taxi para facer mm. dúas dúas rúas, sabes, e non cruzar as claro. vías, por exemplo, o sea, ese tipo sí. de cousas, despois o nivel de pobreza que podes chegar a ver ali, é totalmente diferente o que podes atopar eh pois polo menos ao que eu tiña, sabes, conciencia en uh. en en Galicia. Eh nense que era en Lisboa, mira que en Lisboa estive en unha época tamén moi difícil porque foi cando estaba pegando peor da da crise eh e había moita pobreza na rúa, e víase, había un deterioro moi notable. Pero isto era outro nivel, o sea, é eh, moi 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 intenso, o sea, pero creo que tamén aprendín moito. Eh, aprendí tamén a moita economía eh, familiar porque son outras regras de xogo, o sea, o nivel de inflación eu río me ora, non me río, pero quero dicir Cando vexo os datos de inflación dos que falamos eh, agora, non? Dun 5%. Claro, valieron alto... a barbaridade, non? pois si sí, pois que te colleu momento. eh que te colleu como o segundo corralito alí ou foi ou foi non. o primeiro non foi non no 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 despois no do corralito o corralito fora moito antes non 2001 claro entón sí, a ti sí, sí, che no, no. as as bravas de todo iso non a min en realidade foi como Pillou-me o fin do kirchnerismo, houve unhas eleccións, ganou o macrismo, digamos, o que sería pois os máis liberales, eh, chamalle máis oh. dereita, non os máis afins oh, okay. co que sería o, a ideoloxía de eh, do PP, por, por dicirche, por poñerche un exemplo. Eh, entón, houve como un pouco ese, ese, ese esa diferenza, non ese, esa ruptura. E, entón, claro, mudaron moitas reglas de xogo, de xogro no medio, o sea, foron dos modelos políticos moi diferentes. Agora que volve outra vez o kirchnerismo ao poder, eh, estamos vendo outra vez o, o cambio inversa, non? O sea, é dicir, pasar dun sí, modelo sí. Eh, nun, dun modelo de subsidios, de axudas, de, de pois iso, de axudas a, a electricidade, de ter todo, sabes, como eh, armado en apoio non a aos máis vulnerables e eh, intentar que non se pague tanto por certos servizos. A parte contraria, que era todo moito máis liberal e eh, máis cun cunha mirada de empresa, non? É eh, un fondo outra vez o FMI, é dicir, ademais en Argentina todo se vive dun xeito moi intenso, non, na rúa, o sea, é dicir, unha manifestación Sí, son son moi latinos para iso, non. Son extremadamente eh, todo pura paixón, o sea, en sin ese chorizo italiano que teñen aí, non. Esta Imagínate, metade da poboación italiana, metade galega, pois pues, a mistura <laughs> sí, da tiña que para ser malo. boa. Pero pero é pues moi interesante, eu sí. creo que tamén é moi moi importante que viaxemos e non solamente que estemos ali tres días e digamos, "Ah, que que fermoso é sí, eh saquemos as fotos de... coas cúpulas, non? Claro, bueno, eu sempre dixen é que, é que o tema do viaxe vou non tocar despois de facer a viaxe en DeLorean. Pero, dai, dai. pero pero eu sempre dixen que a min de, de ter cartos, no? de isto que che toque un euro milloso, unha cousa destas, a min encantaría me viaxar de un mes en cada sitio. Home, é que che dá para sabes? darse para coñecer un pouco máis. Ou claro, se podes para... vivir con xente dali, sabes? Claro, claro, claro. Eu, eu ata iso, ata, ata o rollo de... Ata logo, Frank sabes, que seña un ata logo, Fran, que seña un hola, caballero, bienvenido, buenos días e sí. que despois de estar ali seña un ata logo, Fran, un placer sabes, que conseguir eso Sí, a ver, a mín axudoume moitísimo que eu coñecín familia ali, e eh, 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 axudoume moitísimo sobre todo ao principio para explicarme certas lógicas do país que non, as que non estaba acostumada como por exemplo eh, vale, eu teño a miña conta en España quero facer unha transferencia internacional eh, para alugar un apartamento, por exemplo e necesito eh, facer esa transferencia porque son os meus ricos ingresos agora mesmo e necesito alugar un sitio para quedarme, no, non podes hai un cepo non podes facer transferencias eh a este país. Necesitas buscar como facelo. E buscar, ven sendo unha artimaña. Entón, diso tamén saben moitos argentinos de ver como fan para esquivar as legislacións, sabes, que poñen para evitar, no? as claro, as trampas. Si, sí. entón nese tipo de de coñecemento, non, que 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 sabes cando levas ali moito tempo, cando xa sabes como la texa o país, necesitas axuda dun local, non? Por exemplo, entón a min nese sentido axudar un, un montón, pois pues, estes amigos e, e a familia que que coñecin ali que son como meus tíos, non o son realmente, pero como son un pouco máis maiores, un pouco bastante máis maiores que a min, pois pues, eh, digo, meus meus tíos. Eles explicaban un pouquinho, non? Pero que mira, digo... Tú sabes, ti sabes que hai unha moeda alternativa aquí, entón non lle podes facer caso ao que publican nos xornais, ti tens que mirar o blue, o ou outro dólar, o ou que nos movemos de verdade. Ou, por exemplo, vas mercar calquera cousa, non, ti paga sempre a prazos, ti pagan cuotas que así, cando te conta, a inflación eh, levouche o, sabes, o a mitad do prezo e pagas moito menos. Entón, son ese tipo de cousas que quizás na nosa claro. lógica non non son tan habituais non Tine un vaso super e dís en xeral, eu que sei unha conta de 10 euros e dís veña pa, en tres prazos, sabes e ali é o pan noso de cada día claro, no, claro, claro 10 euros, pois sí, en, en tres veces claro, e o mellor a primeira pagas tres a segunda pagas dous e a terceira pagas un, non? nada, entonces, así, o cambio, si, sí, ou non pagas exacto Jolín, que, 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 que flipante, que flipantemente diferente é eh, a cousa. Digo sí. que, iaxe dicir que que eu aposto sempre polo tema local, por decir, por, por xuntar de conxente local, porque sen desmerecer no, os, os centros de Galicia ou as casas de España ou estas cousas que hai por aí, pois sí, está moi ben facer comunidade no, con outros españois e con outros galegos e tal, pero tamén hai que xuntarse algo a xente alí, porque pero ten en non conta... ensinan, claro, non ensinan as cousas do mesmo xeito nin as mesmas cousas, non? A min pasoume en Países Baixos. Sí, pero ten en conta que aquí estamos falando de Latinoamérica, sabes, onde todas esas casas de Galicia, España, etc., eh, están formadas con xente que se foi hai moitos anos, moitas décadas. E xa son entón, máis Son exactamente, <coughs> están un pouco co corazón dividido, probablemente algún lle faz un me pos a min eh, con el facendo un exame de galeguidade, sabes, e me dá mil voltas, e sabe moito máis, e sabe probablemente o que está a pasar o que saiu hoxe no telexornal na televisión de Galicia mil veces mellor que a min, sabes, ou ca a outra persoa eh, galega. Entón, iso tamén hai que ter en conta, pero eles son moitos xa son segundas e terceiras xeracións, a dicir, xa sí. nacer unha Argentina. Entón, aí é quizáis diferente o que pode ser, pois a migración, eh, digamos en Europa, non, eh, que xente que viaxa moito máis a a Terra, xente que probablemente tenga outro tipo de conexión, xente que foi e veu, entón que viveu un pouco nos dous lados. Moita xente na Argentina adora fantasea, eh Galicia e todo, pero nunca pisou, pero sabe todo, eh? Claro. Todo, de Pepa. E aí, hai hai esa esa tamén será un pouco idealización non da, da, da terra que teñen polos contos que lles contaban os seus avós, polos contos que contaban os pais, pois ao final si, sí, o que vida... é un pouco é un pouco cito aquí o que di dos do rei que é a Galicia é sí. imaginaria e imaginada, non? Sí, pero ten en conta que eles tamén eses centros, sabes, eh, galegos neste caso, eh, son lugares de encontro, sabes, nos que ah. se criaron. Entón eles en realidade compartiron a súa xuventude, medraron con, sabes, todo, netos de galegos con netos de galegos, e foron eh, criándose xuntos na cultura galega, aínda que estivesen moi lonxe, non? Pero mm, estudando as nosas cancións, tocando os nosos instrumentos, as nosas músicas, vendo a nosa tele, coitando a nosa radio, o sea, Ese tipo de cousas non somos conscientes, sabes? Pensamos, ah, oh, pero que este por, por, los que leron e por... Algún sí, algún sí, sabes? Eh... Pero tamén hai outra parte moi importante que son activistas eh, galeguistas, sabes? Eh, eh, da cultura galega e eh, eh, por defender e eh, por divulgar, sabes? Que... Sí. Que é alucinante, e fan exposicións dos nosos autores e ademais exposicións de calado con curadores e con, o sea, non che digo unha exposición, unha exposición con tres cuadriños. Non, non, non. No, unha exposición con xeito e Exactamente. entón, digo eu, non que eh... no, no, claro que non, no. eu non estaba no. non estaba intentando, non estaba facendo No, no, una... no, digo porque moitas claro, veces Claro, claro, hai que valorar veces... moito ese traballo e todo e todo eso que se fai, mm. pero aparte diso é dicir, eu e eh, falou por min sempre, no, experiencia propia, eh, eu sempre tentei mesturarme entre a xente local, non mm. facer comunidade coa xente coa que vou porque ao final, se si vou coa xente coa que vou, vou rematar vendo o mesmo que viron os que xa estaban ali e me dixeron mm. tes que ver? entón, case prefería, no, neste caso eu xunteime pola moto, pois pues xunteime con un club de moteiros dali e íbamos por aí de golfos a pandadores eso está xeneal, porque ademais eh, moto, por polos eh. lugares que que molan, porque coñecen, porque son dali, o sea, a verdade é que eu nese sentido coincido que poder falar, sabes, con xente que que, che, que sabe de verdade, que che pode explicar, que che pode Eh, non sei, transmitir non un pouco a esencia dese, dese mm. lugar, dese espazo, a mi parece me do máis valioso. Miro que nos di aquí o Dos do Rei que di que outra cousa que che coincidiu mal, que chegaches gaches ao Centro Galego ja, de, de Bruxelas, ja. foi aí aí, eh? creo que cheguei aos poucos meses, no Nadal, debeu pechar. Eh, doume rabia porque eu xa estaba pensando, bueno, a ver se si manoto a pandeireta. Di Ortega de <laughs> Zeta que estaba aberto daquela, pero que xa funcionaba moi mal. Si. Sí. Bueno, eh, neste momento da conversa, que levamos unha hora xa falando, Cris, eh, adoito dicir que imagina, ti vixe Regreso ao Futuro? Si. Sí. Vale, pois pues, ah, imagínate sí. que chega aí o Doc Brown e chega co DeLorean, eu sempre digo o mesmo, a min gustaba o que voaba na segunda, o final da primeira contra a segunda película, e mmm, dache as Chaves. Antes disto, voulle dar as grazas a Treboento, Polo, polo seguimento, porque nos está seguindo dende aí un anaquiño. Entón, moitas grazas a Treboento. Somos xa 316 seguidores e sete suscripcións. Sete suscripcións que son cartiños. O mellor pode me retirar aquí. <laughs> no, non creo. Eh, Frank, o que fai moitas caso, cousas. O caso, chega aquí o, o Doc Brown, vale, o co seu DeLorean e tal, e dá chas chaves onde, cando e con quen falarías? Onde irías? A cando irías e con quen falarías? Ah, isto non, non sei, eh? A ver... Pois pues unha pensada aí. Mentras tanto, anuncio vos... Mentras pensa, Cris, vou vos facer un, aquí unha promo pequeniña. Eh, este Benres, eh, que non adoito facer directos os Benres, pero por cousas da xenda da persoa que vai vir ás conversas, vai haber unha conversa o Benres con Quique Peón, que é un bailador, investigador, e coreógrafo e director de Xacarandaina, durante 40 anos, director de Xacarandaina en Coruña, e director, recentemente, hai un cousa de un ano ou algo menos, de Alxiveira, o grupo de o grupo tradicional de baile de O Padroado de Cultura de Narón. Imos falar con él ás nove da noite o Benres nun entorno diferente a este que estades vendo aquí, porque eu estarei na casa. E imolo tentar. A ver, a ver que entón, Cris, Doc Brown, de Lorian. a Onde... ver, pois, para seguir para seguir un pouco na tónica do que viñamos falando, a mí molaría un montón, é unha cousa que pensei moitas veces, estar... Eh con Castelao naquelas xuntanzas que facía brutais e maiúsculas en, en Aires. Se, Ostres, algo pues, que... sabes que a quen atoparías? A quen? A a Carlos Callón que tamén iba a ir ali Sí, é que xuróche, sabes, escoitei moitas historias eh, incluso, o sea, moitas historias, moito de entusiasmo, de como falaban e demais, eh, entre a xente, non? Que que eh, que foi pasando un pouco de boca a boca, non? Eh, eh non sei, teño moitísimas ganas. Ainda hoxe en día, o sea, facendo homenaxes ali ano a ano eh, polo seu paso a inmortalidade como digna Argentina, que lles gusta moito sí, esta frase. Sí, que realmente eh, eh real eh, si sí, molaría, molaría aí ou tamén a ao porto, por exemplo, ao porto de de Buenos Aires cando chegara chegaba algún deses barcos eh, cargados, cargado de, de galegos, de, de galegos si sí, molaría un, mon... o sea, pero iso xa é un pouco porque traballei moito ese, sabes, ese tema estando ali, lin moito, eh, moitísimas cousas non te e a parte que... non te partía a alma moitas veces escoitar ou ler historias desas, de non, da, das sí. máis... non arrepiantes, non, porque non é a palabra, pero duras, destas historias, historias máis sí. duras, non? Mm. Non che partía un pouco a alma. Mira, hai unha, hai un libro que fixeron os de os asociación Hijos de zas que no me maten sí, por, sí. por chamarles mal, pero básicamente, que, que falando con su presidenta en algún momento, eh, pues nada, él recomendó un melero libro, es eh, un libro en no el que eh, migrantes o fillas de migrantes compartían un poco a su experiencia, cómo vivieron, etc. Ahí sí que choré en dos episodios. É, simplemente, creo. o sea, simplemente non por, por historias super tristes, non por nada traumático, o sea, a ver, simplemente no, porque polo, porque por como a forza elas de leer, claro, ¿sabes? elas transmiten o ben e a forza de ler vas empatizando co que elas transmiten e chega un momento que te atopas aí. O outro día botamos unha lágrima Lucía Maseu vendo unha noticia no telexornal bueno, no telexornal, non, eran Antena 3, pero dun, dun montañeiro que foi a unha montaña de México de 5.000 e pico metros a rescatar a un can. Porque o canciño fora detrás duns montañeiros e tal, e ali pola radiación ultravioleta rebotada na neve quedara cego e non sabía baixar o pobre. Entón foron rescatar a Canelo e como estaba tan tan sumamente debilitado porque non comía dende había tempo porque fora houbera moitas nevadas e non subira casi ninguén, pois tuveron que traer unha mochiliña. E disti, jo, pois ali estábamos os dous cos ollos ali medio húmedos, sabes, aínda se me humedecen agora, disti, pobriño. Sí. E chegache. Hai cousas que te che chegan hay... máis e cousas que menos. ¿no? Hai cousas nas que te podes sentir identificadas en ter vivido, sabes, esas situacións tan tan extremas de vir no barco, pensar que nunca vas a volver, ese bueno, tipo de no cousas. quero... No hai quero... moitas cousas nas que te podes nalgún punto sentir, sabes, ver reflexada. E de feito, hai pouco hai unha pues, unha rapaza eh, publicou un libro que me recomendaron a semana pasada tamén sobre sobre novas migrantes galegas que teño moita creo que se apelida Alonso eh, a, a autora e eh, eh, teño moitísimas ganas de lelo tamén, porque seguramente atopo un montón de cousas, sabes, en común eh, que, que un pouco, pois pues eso, me poden facer reflexionar e ver, pois pues eso, eh, que ao final todos somos humanos, todos temos os mesmos sentimentos cando nos enfrontamos a según que situacións, non? Digo eu, eh, en setembro de 2019, uh -huh. eh, anotei non por aí, sí, sí, en, en, sí. eh, bueno, en setembro de 2019, non, eu vime en xuño, no? en xullo, pero ti en setembro de 2019 chegas a Bruxelas. si sí. Ves direta da Argentina ou pasaxe pola casa? Eh, un mes. Que vengan las vacaciones de agosto. Es decir, a mudanza mandáchela a Bruselas directamente, ¿no? Algo así. Bueno, en realidad a Bruselas llegué muy lixeira de equipaje, ¿eh? Sí, sí, sí. Sí, porque en principio vine por poco tiempo eh, simplemente para, para probar. Claro, pero... chegache, ti chegache a Bruselas con una beca a, beca. a ver si digo bien. Beca Schumann. Con una bolsa Schumann, ¿no? sí. Así, para entonces... trabajar en no servicio de comunicación de la Dirección General de Innovación. é soporte tecnolóxico do Parlamento Europeo. Sí. Como se come iso? <laughs> Donde se piden esas cousas? Que... <laughs> non, a ver, as bolsas Schumann son son están moi recoñecidas, é unha vía de entrada moi importante ás institucións europeas todas, o sea, uh -huh. tamén as da Comisión, que son as Blue Book, eh creo que outro día mencionaban tamén as da Fundación Galicia Europa, é decir, todas esas bolsas sí. axudanxe un pouco a eh digamos, conectar e coñecer xente que te coñezan, que vexan o que faz, como te desenvolves, e a partir de aí ti ves un montón de xente, aínda que parece que non, a ver, podes vir a facer unha bolsa e en realidade ir de festa como cando vas de Erasmus, ou podes intentar, sabes, eh Sí, facerte un oco e intentar buscar traballo. Vos, mostrar, as tuas... sí, mostrar un pouco as túas habilidades e ter sorte, e estar no momento e no sitio adecuado. Mm. O sea, hai moitísima xente eh, que eu considero que está moitísima máis formado que min eh, moitas mellores aptitudes e eh, que ao mellor non conseguiron a bolsa porque pediron para donde non debían porque todo mundo pide a mesma etc. Entón é un pouco tamén cuestión de sorte eu tiven sorte tamén Por que xaderon? Porque entendo que tens que presentar como un proxecto, non? En realidade ti presentas o teu currículum, cartas de motivación, eh todas estas cousas que lles gustan tanto, non? Eh e despois vas pasando vas pasando cortes, non? Vas pasando sí, sí. fases. Que son como e tres última... fases. Eh será igual que para entrar de civil de o da OTAN. Son como no tres sé, fases. Sí. Primeiro no a fase onde mandas a aplicación e o currículum, logo te chaman de casa unha entrevista e logo unha proba. Claro. Entón, nada, o sea, eu fixen entrevista para que te fagas unha idea. Eu fixen a entrevista estando na, na Argentina, eh, o día que tiña a entrevista a palabrada, eh, morreu de la rúa. O sea, non puiden ir á entrevista. Non poden facer a, a prova, sabes? Eh, entón, nada, basicamente, de, bueno, de la rúa, presidente de la rúa, o señor que saiu do helicóptero ca, da, da Casa Rosada, non sei se a xente por aí lle soa. Sí. Pero vamos, que un peixe gordo eh, da lá. E tu vexe eh, que entrar, claro. Claro, entón tu, tu, tiven que, que ir traballar, non, non puiden facer a, a entrevista. Eh, entón nada, pois pues, basicamente tiven que pospoñela, afortunadamente non me mandaron a, de paseo e eh, eh fixeron a entrevista noutro momento, cousa que agradecín inmensamente, sin moita esperanza sí. de que me colleran. Cole, Ana va entrevista eh, eh, moi ben. Eu creo que lle chamou a atención a experiencia eh sobre o terreo. Porque era o que máis me me preguntaban, non? Un pouco o que facía, por que quería agora facer unha bolsa. E un pouco a verdade era que o que quería era mm, eh volver a Europa. <laughs> eh, é, é el... o mellor é o mellor pouco de sorte, non? Ir, ir viendo más cara aquí. Claro, ir, ir viendo cara, cara aquí y sobre todo, pues, también formarme un poco más en, en, sí, en asuntos europeos, ¿sabes? Porque nun, nunca trabajaba en eso. Eh. Eh, eh, bueno, tenía curiosidades, simplemente. Mm. Así que nada, la entrevista fue bien. Eh, Rematé la entrevista ella eh, ya casi me dijeron casi, no tanto, pero fue un ¡Vémonos en Bruselas! Entonces fue como ¡Anda! ¡Bueno, vale! Bueno, entonces llegas a Bruselas sí. y ahí sí que ya xa... a groma o tema viaxantas, non? Eu penso que aí xa había unha areiña por aí. Que non, que non, que non, que, que, que viaxantas... No. Nada, nada. A ver, eu seguía... Ti te ten en conta que eu vin... O, sea, o choque, o, o, feito de deixar a Argentina ese vacío, non? De... de, de... de estamos volver a creando a moito hype, escoita, estamos creando moito hype co tema de viaxantes. Sí. <laughs> si ti xa queres ir, veña que vamos, non? Non, pero en realidade non, en realidade, en realidade viaxantes, xurdiu como que non era cousa en no Nadal do, do, do 2019, é dicir, cando xa me fun a casa. Sí. Xa sonaran ecos, el... xa sonaran ecos en China de que había un virus por aí raro. E cando fui a casa dixe a tía, e si fago Claro, eh, nada, basicamente contaxeime de COVID, estive en 15 días encerrada só soa na miña casa eh, dixen, pois teño que facer algo, ese eh? algo foi viaxantes. A ver, algo había, algo obviamente había, teña ganas de facer un podcast, eso sí que sempre me gustou e, eh, e eh, apetecíame moito, e, eh, e eh, o tema das viaxes para é eh, eh, algo co que disfruto moitísimo, non? Ver fotos, un pouco, un pouco iso, estar na casa e eh, abrir os álbums de, de fotos, e, eh, eh, revivir esas viaxes unido, non, á a, a parte pandémica, pois foi iso, Pues, acaba de, de explicar, tío? acaba de explicar o Medaría que é iso de Viaxantas. Pois pues, é, un podcast que fala de viaxe de, de en todos os seus aspectos, no, en como chegar ao sitio, eh no que no que compre ver do sitio, do que fala e do que se pode comer, do que se pode papar, si no, algo a, que entribulo... a papatoria, que é o que mola tamén. Claro. Non, a verdade é que, a ver, un, no podcast o que intento facer é é un pouco pasalo ben eu tamén. Entón eh comecei un pouco sen sen moitas eh pretensións nesse capítulo, episodio in, inicial, non? Eh no que conto un pouco a miña vida, eh pois a verdade é que é iso, o sea, é simplemente pasalo ben e disfrutar. Se despois hai xente que que lle apetece, que lle gusta o que conto e demais, pois eu encantadísima e moi agradecida de que de que escoiten. Dicía, dicía Sandra, a, a dietista realista, outro día en redes, que se che gusta moito algo, traballa diso e acabarás, eh, acabarás por odiálo. Acabarás deixándoche de gustar, non? Sí. Entón, algunha vez cansaxe de viaxar? Non, de viaxar non, porque eu creo que é no único momento no que realmente desconecto o sea, de verdade, o meu cerebro moitas veces non costa un pouquiño de o de parar, non? E o de, veña, pois agora vou, fa... vou facer algo que non ten nada que ver ou vou a ir, sabes? E con isto de estar moi encerrados na casa, non pois... sei de que me falas. Ves? Pois, si, xa sei, xa, sei. Pero con isto de estar na casa e de que hai moitos pois cousas que antes me gustaba facer moito, como non sei, pois ir bailar ou ou ir ao cine e demais, que é un pouco máis difícil, non? Ou que o ves un pouco como, uf, veña, non vou que hai moita xente, non? Eh, uh -huh. Ao final encerraste e iso provoca que moitas veces estés pff, sigas traballando sin darte conta ou porque queres adiantar cousas entón sempre que adiantas cousas vai haber máis cousas esperando por ti sí, e cando, ou, ou, vas que... traballar, ou vas traballar doble porque te adiantas tanto que a cagas e despois tens que corrixir todo o feito que tamén, tamén. Pase tamén. pero, pero basicamente é iso. Entón, cando viaxo, non levo máis que o móvil, sabes, a miña cámara. Entón, non, realmente non podo facer nada eh, serio de, de traballar. Entón, é cando realmente desconecto, porque é cando estou fora e non podo veñar que soluciono isto. Non? Cal foi, entón, Cal foi o teu viaxe inaugural, por dicirlo así. Vou che poñer en contexto, vale? Uh, o meu sí. o meu viaxe inaugural, que eu lembro ir eu só a algún sí. sitio, foi eh un campamento de verán o que me mandaron meus pais a Ponferrada. E eu fun con dez anos. Uh. Entón, con que idade e a onde fuche por primeira vez ti sola? Con grupo ou como sexa ou coa escola, pero ti soa sin os pais? Eu creo, vanos, non sei, seguramente que algún sitio antes iría de non sei, ocorránseme dúas, unha moi moi inicial que foi eh me meus avós eh, maternos eh bueno, aínda viven, en miña avoa vive ainda, e eh, eh, viven en Londres. Entón mm -hmm. cando tiñamos oito, cando eu tiña nove anos era maior, nove, dez anos, e eh, fomos a velos os netos, non? Entón eu era so maior Só os netos. Eh oh, wow. si. Sí, o típico que no avión ibas acompañado por, sabes, unha pois azafata ou esas cousas, pero digamos ese traxecto que era como un avión eu soa. <laughs> pero si, sí, ese foi como o primeiro así que te digo eu de de reto, digamos. Despois uh -huh. obviamente estábamos con co meus avós e, e foi Joque foi guay. todo moi normal, pero despois o seguinte así soa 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 em um, Irlanda. Tamén, o sea, conseguí outra bolsa, unha bolsa de da Xunta que era maravillosa, genial, eh, da Xunta ou do estatal, xa non me acordo, porque despois ou outras que eran da Xunta. Hmm. Bueno, o caso era unha bolsa de un de formación, un mes eh co, co, con cos gastos e a formación e todo pagado, o sea, ti non tiñas que poñer absolutamente nada. Avión, todo manutención, formación todo incluído. Eh, para, para estudiar idiomas básicamente en eh, nada fue pues es un mes en, en Dublín es eh, eh, muy guay muy chulo verdad eh, muy muy interesante esa sí que fue la primera de es eh. Link hay poco no sé qué yo comentaba no... <laughs> no sé si fue Ushi o quién fue que se comentaba que si tenías moitas escoitas en antas de Ulla <laughs> no, no, <porcas. risa> Por lo de Xantas, no, que era un bon nome a para unha para axencia de viaxes en Antas de Ulla ¿no? Eso eso foi unha mensaxe que recibí en en Instagram nun momento que que me fixo moita ilusión e non sabía se si me dicían que xa existía ou sabes, a despois dixerme, de non, "No, que sería que, o sea, que que lle pega Via Xantas <laughs> De Ulla Claro, sí, sí, eh, digo, pues sí, a verdade é que é un chollazo, o sea, sí, sí. De onde, de onde che ven a, a, a querencia por ver mundo? E pregúntacho un que se meteu na marina un pouco por, por fuxir un pouco dos estudios, tamén porque na súa casa non había poder para mandalo a estudiar, e tamén porque quería ver mundo, no? Porque eu lembro moi, moi, moi vividamente as miñas primeiras frases no barco que eran eu algún día Quiero ir a Australia. Y decían, a la veña, hombre, vas a ir a Australia, tita, no sé qué, acabéis dando a vuelto al mundo. Entonces, ¿de dónde se ven a querencia de... por viajar? Pues no sé, a ver, en realidad no lo no sé. Supongo que a fuerza de... de de probar e que che guste. Eu sempre fui moi independente, o sea, nese sentido de que me gusta moito de ir por aí ao meu aire, coñecer, estar fora da casa. Sempre era a que armaba cousas, non, para non facer isto, para non estar na casa, sabes? Para facer outras cousas Que imaxe? Eh, non que imaxe a casa. A ver, agora que non saio dela, pero non, non me queda outra, pero si sí, cando era máis nova, eu era como, "A dondimos? Hai que buscar plan. <laughs> que facemos?" Oh. Pero eu, eu é que volvíme volvíme supercaseiro. Son, sí, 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 son un ermitaño agora. De de ca, De Cativa, eu sempre dicía que eu en canto cumplís os 18 quería sacar o carné, porque claro, o sea, na estrada na, en San Xosé de Bea, que é unha parroquia da estrada, eh, ben rural, eh necesitas precisas coche para moverte. Entón eu sempre dicía, sí, como no, gran parte saco, de Galicia, sí. Preciso sacar o, o carné porque eu non vou quedar aquí encerrada esperando que Ángel me leve en me leve me traia entón, claro. nese sentido, sempre tiña moitas ganas, sabes, de, de sair de ir a sitios, de, de coñecer eu, en realidad, eu, cas excursións do cole pasaba genial, tamén, entón, supoño que un po, a forza de ir facendo de ir coñecendo, de ir sí, vendo cousas, pois que me fun aficionando máis, en Argentina, pues... supoño que foi o, o punto de inflexión Onde foi o máis, porque esta é unha pregunta, cando nos estábamos navegando nesta volta ao mundo que che dixen, non sei quen, non sei que mente perturbada, perturbada acabou traendo unha super pop a, a donde nos, uh pues, no, a noso non? Uh -huh. E alguén colleu esa super pop e tiña un, un cuestionario sobre viaxe. E unha das preguntas que me quedou a min gravada a lume, non busquei a super pop para coller o cuestionario, eh? pero unha das preguntas que me fixo moita graza pola, pola resposta que deu meu compañeiro era canto é o máis lonxe que estiveches? Uf, no sé supongo que supoño que en Jujuy no norte de Argentina supongo que sería Maizlanchén eh, en kilómetros ¿te, te refieres o en Tierra eh, de Fuego no no me no en Tierra de Fuego sea, en Tierra del Fuego sí cierto sí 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 sería Tierra del tierra fuego. De fuego no sí ese, ese lago Rubí no era o lago Rubí joé que, que, uf, es precioso un frío que pela eh. o sea no habrá un frío que pela pero no, pero pero a ver, pero, a ver que está que está muy osur sur <laughs> sí, sí, esmeralda, que laguna. Aquí. A laguna, laguna esmeralda. esmeralda. Sí, Eso non Joder, era un... era esmeralda. Verde aí impresionante. Sí, as mira, eh uns grandes viaxeiros son precisamente estes tíos que che digo que que son un amor eh, eh, compartimos moito o Canadá. Vivimos aquí y... Zeta o Canadá. Depende en que costa estes de Canadá, claro. Claro, no nada aquí. Eu creo que tú Tierra del Fuego máis lonxe. Pero pero si sí. Joque. A mi fixerame graza con esta pregunta, fixérame moita graza, porque claro, era en plena volta ao punto e eu coido que estábamos chegando a Hawaii Xa viñamos de volta, non Porque claro. viñamos de sí. oeste al este. Entón xa xa cruzáramos a a, a liña horaria que viviéramos dúas veces o mesmo mércores, etcétera, etcétera. E mm. estábamos ali facendo o conacho, porque estábamos facendo o tonto ali, no, coa Superpop, aí vamos ler a Superpop, tal, non sei que. Y di, a ver, a ver, ¿cuánto es lo más lejos que has estado? Y dixen eu pues no sé, pues Sidney, ¿no? Tal, ¿sabes? Y dixen eu pues Sydney o tal, ¿no? Donde paráramos y tal. Y dicho y dicho mi compañero, estuve en tan longe que me daba igual seguir que dar a vuelta. Y Nunca esa es la respuesta más, más, más chula que. De feito, lébrame de esa pregunta por esa respuesta. No, a mí no me queda para ir más longe, pero. Pero bueno, todos andará, non? A ver. Digo, eh, que che presta máis para viaxar? Viaxar en familia? Viaxar en familia, refírome, coa túa familia ou coa túa parella? Viaxar ti soa? Ou viaxes de traballo? Por traballo, vamos. As viaxes de traballo, é que o problema é que nas disfrutas, porque ao final traballas, e a puñetada que teño eu no meu choio que cando todo remata, para mí todo comeza. Entón, ou, ou continúa, digamos. Non, non remato cando a xente di, ah, xa está, acabouse, clausura o evento. Oh, no. Entón, entón as, de, as de traballo, ao final o eres, como pipas, non o que vai ali a montar o, o audio dun Casi. evento que cando todo o mundo se vai o Nacho queda ali recollendo cables non? é que a comunicación é un pouco iso non é, dicir, tens que traballar durante para, o sea tens que facer a previa para promocionar e demais, tens que cubrilo durante para enterarte, recoller material e demais, e despues tens que facer eh, o post, non? O todo o que sería a publicación, difusión, etcétera, para que teña relevancia. Entón, Eh, si, sí, eh é un pouco complicado, eh rematas realmente nesas viaxes de traballo rematas pff, cansadísima. Pero pero bueno, tamén é é emocionante porque te sacan un pouco da tua zona de confort ou da oficina de sempre, que basicamente sí, sí. está últimamente. Eh, eh eh pero bueno, teñen a súa parte interesante tamén. Coñeces a ves a moita xente en persoa, é interesante. Non sei, eu pff, diría Yo viajo mucho con mi pareja, pero también con amigos lo he pasado muy bien. Yo creo que cada momento es diferente. Fui un viaje, claro, fui un viaje ano pasado so a, a, a Italia, por ejemplo, a la región de, de Puglia, que, que para mí fue impresionante. O es sea, un... que, que hay un punto en viajar solo, sí. y ahora voy a hablar de una cosa que en algún momento de este século... eh, chegará a Canle da Lobeida Today que a miña viaxe en moto por Suiza <laughs> esa, esa que e, está grabada mola. pero non editada eh, pero eh, que hai un momento de viaxar só que mola mil o rollo de ai como me mola isto uh, parabas, baixabaste, tomabas o aire sabes, unhas fotiños selfie para posturear tal non sei sí. que, volvías poñer todo arrancabas outra vez. E dalí o mellor, imagínate, dalí medio kilómetro, volvías a topar un sitio que molaba e decías ti, uh, volvías a parar e outra vez tal. E eso ao mellor nun viaxe organizado, con máis xente tal, xa non é tan... Non é sí. tal. Sí, eh, di, aquí, di aquí dos de rei, cando fuche sí, cando fun a do, hai dous anos e medio xa, sí. <laughs> Aquel verán. <laughs> no, pero é verdade, o sea, ou en parella Tamén hai unha parte de negociación, non? Porque pode ser Obviamente. que non teñas os mesmos gustos, entón que queiras, "Non, pois oximos aquí, eh, va." Por exemplo, a miña coa miña parella, a el gustánlle moito todo o que ten que ver co deporte, os estadios, ese tipo de, sabes, de hum. de ir e achegarse e coñecer, non? O porque é moi futboleiro, por exemplo. Entón, hum. claro, a mí, pois pues, eu o acompaño, pero A mí yo non che nada. estar no non Claro, o sea, está ben, paso por ali pero Claro, despois chegas a Múnich como cheguei eu e na, na No folleto informativo de Múnich poñen o o o Múnich Arena este, o mm. o estadio este que patrocina eh, BMW eh xo no primeiro lugar da lista de cousas que ver en Múnich, que diste. Ah, moi ben. interesante. Si o estadio é o primeiro Non quero ver o resto, pero bueno. Claro é que é iso, pero bueno, a ver, está ben tamén esa negociación de coñeces unha parte diferente da cidade, e non a mellor sempre viaxarías igual, entón pá, é interesante. Que lle dirías a alguén que non coñece Viaxantas ou que non escoitou ainda Viaxantas? Pois Viaxantas, eu creo que que non é solamente que que fale de viaxe, senón que intenta transmitirche unha historia e contarche unha historia arredor dunha viaxe. Eh, entón, sentido, creo que intenta crear pois un vínculo non un pouco coa audiencia eh, e ás veces a min alegrame moito cando me escriben e me din e, oh, pois eu estive en ali tamén o ano pasado e sentín exactamente o mismo que describiches en tal momento no, no, no podcast, non? Eh, como, jo, oh, que guai, non? En plan, eso mola moito, porque eu sí que lle dou moita importancia a, a forma de contar Muchas veces, o a mí yo, habrá episodios que son, pla, que son una rayada, ¿no? Que, que dices, bueno, vale, paso siguiente. Porque al final también, claro, muchas veces cuando te emocionas contando algo, te está, está lo intentando transmitir, pero a, a clave también es que tú seas capaz de emocionar o de implicar a la persona que te estás coitando, ¿no? Cuando creas sí, tenías que dar, es decir, para emocionar como tú estás emocionado contando eso, tenías que dar con alguien que, que piense, sienta como a ti. Exacto. que en ese momento esté en el mismo punto que estás ti, que es difícil, claro. pero bueno, puede pasar, puede pasar. Exacto, exacto. Entonces, pero bueno, eh... es, un podcast, es un podcast que si no nos coitaste, animos, <laughs> eh, eh, que en realidad de, para mí es un poco pues, como contarle a mis viajes a amigos o típico que vuelves de un sitio y te preguntan, ¿qué tal fue? no un pouco esa é a idea, non? De compartir como foi esa, esa experiencia sin pretender ser unha guía de viaxes tipo Lonely Planet e nada disto, sino... Que tamén mola, mal, ollo. A mí mola-me moito as Lonely Planet que fai o fruteiro. O fruteiro, <laughs> o, o rubio este, o irlandés. Eu son super fan dese fulano porque me mola a tela, a, a chaparrería que fai ali o fulano que chega, ah, pois, pois, tal, e fai coñas, tal. Eu, as miñas, as eh, como era... Uh, o, o turismo sprint que lle chamamos a Lucía Maseu nace diso, vale? Desa, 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 chafardería de chegar a un sitio o mellor mesmo sen saber o que vas a ver nese sitio. A mí encanta sí. iso. Porque eu viaxei moito en pre-internet, é dicir, na época de pre-internet, onde non tiñas máis que unha enciclopedia ao mellor, onde mirar catro cousas e, e ao mellor algún porto que tocabas nin sequera había iso, entón ibas un pouco polo que che contaban e tal e ías descubrindo cousas conforme ías polo sitio, non? E tal, e trasladei iso a despois que xa tes información, obviamente, eu xa sabía máis ou menos o que iba vendo e tal, pero sí que me mola o turismo spring, os vídeos que teño de Hamburgo e de Luxemburgo e tal, porque vou un pouco a salto de mata. Eu non sei o que estou vendo realmente. Eu digo, oh, e isto? Mira que chulada, tal. E, e escoitas en moitos casos que ainda nos ríamos outro día a Lucía Maseu, dicía eu, e en moitos casos o que máis me mola é a aclaración de Lucía, que si sí, está enterada do que estou vendo, eu estou burreando dicindo calquera tontería, vale? E se escoita Lucía, non, que non é iso. E digo eu, non é. E miro así para un lado, non é, non é. E digo, no, e eu, ah, bueno, pois pues non é. E queda o vídeo así grabado, sabes, de que tonto eres, Frank que non sabías que iso non era tal. En fin. Iso que... pasa moito tamén ne, na miña casa. Sí, a, a, mí a mí molame moito viaxar así. É, eh, eh, os, coido que das viaxes que máis preparei e porque había neve e toda a pesca, non? foi a esta en moto que che digo, porque había determinadas zonas que non podías pasar se si había neve. Entón, tiñas que ir enterado, os hoteles que pillei xa os collín estratégicamente para para ir por unha ruta e tal, pero fora diso eu son moito de tirarme a mochila ao ombreiro e, e arrancar, non sin máis, eh? Entón, chegados a esta parte, estamos na hora de media xa, ímolo ir deixando, pero non sen antes pedirche que me digas, por favor. A ver. Que canles de Youtube, podcast, Twitch, do que queiras? Podes me dicir varias, unha, dúas, unha dúcia, che sorprenderon uh -huh. nos últimos meses. E mo lo deixar así aberto, nos últimos meses? Que che sorprendeu ou que escoitas máis últimamente ou como é? De Youtube? Venga. A ver, pois a ver, eu vou correr un pouco para a casa, xa que estamos aquí e temos por aí a Guame da Areia. <laughs> temos a nosa eh, xío Sí, eh, a, a gustame moito como, como, como as fai e como como fai el como prepara as orellas sonoras e como te transmite, o sea, ten unha maneira de contar é eh? un produto tan tan curioso que a min enganchame moito. No, un non é para... experimental. Si, sí, pero o sea, mola me moito nesse sentido de porque ponse a falar de engánchate, do tema que sexa e cos, cos sons que emprega e non sei, sé, creo que é moi moi interesante. Despois, eh, Descifrando a Historia gustame moito, creo que creo que é un, un, podcast que, que é interesante que deberíamos coitar e que pues, todo o mundo debería polo menos coitar algún capítulo e, e Porque ele pon moitas ganas, o sea, porque David lle pon moitas ganas e tamén porque cre, creo que axuda a coñecer un pouco un pouco máis eh, a nosa historia, non? Que ao final para non repetir os erros do pasado hai que coñecelos ben e, e, e entender, non? Tamén moitas cousas, porque a historia tamén é de entender. É faina dun xeito ou a menos, sabes? Que non é un coñazo. Hai, hai outros podcast de, con temáticas similares que son... Eh, máis clase, non? Son máis unha clase. Sí, un pouco máis difíciles de, de digerir e de, Sabes, eu é como que sempre aprendo algo novo e como é unha conversa e a min gustame moito aprender cando estou, sabes, coitando algo, pareceme moi interesante. Uh -huh. Despois eh, e tamén moito o son das ideas, parece moi interesante tamén. Eh, creo que sei, facer contido, sabes, que sexan capaces de transmitir e demais, uh -huh. eh e que che chegue, non, un pouco ansinanza que que fan, parece moi interesante. E despois, non sei, cantos me dixetes que tiñen que ser? Chegan. Os que queiras, os que queiras. Non, a ver, hai moitos, si, e en galego hai cousas que se están a facer que son moi interesantes, e si, a mí, eu alegro -me moitísimo de que, de que se chegase os, ten falangullos, porque... Eh... Si, sí, é certo. E aproveitamos agora para meter unha cuña aquí, porque isto en algún momento, en algún momento da vida, da vida, da pouca vida que me queda, en algún momento desa pouca vida que que deixo con tanta cousa que empezo, eh, convertirase nun falangullo. Isto acabarás escoitando na máis. Vale? Será un podcast. Poñémonos entón, en modo podcast. Eh, entón, eh, como isto vai acabar sendo un podcast, se isto non che gusta como podcast, podes buscar máis podcast que che poden gustar en podgalego.agora.gal que non todo é a lobeira today. Habrá que escoitar algo máis de outra xente. E aproveito tamén para dicir que eh, claro, é que no podcast achegome máis ao micro, entón soa máis grave, sabe, soa máis Luis del Olmo. Máis profesional, non é? Claro. Aproveito tamén para dicir que David, de Descifrando a Historia, xa ten data nas conversas da Lobeira despois do Nadal. Vamos. Pero agora as conversas, aproveito xa para meter a cuña completa. Entón, as conversas da Lobeira paran durante esta semana do... da Ponte da Constitución, porque Eva ten un bolo que leva a filla a competir en xinasia rítmica e eu vou tomar vacacións. Esta semana, collina libre, marcho maña para Galicia e non volto aquí ata o domingo 12. Entón, como vou tomar vacacións, vou tomar vacacións. Non, non vou facer nada online. Entón, voltarán... A ver se é verdade, eh? A ver claro, se si voltarán... <laughs> Agardo que sí, polo ben da miña saúde. Eh, voltarán, que apuntei por aquí, pero xa non sei donde apuntei. Eu apuntei, no, pero non sei donde. Eh, bueno, como apuntei non sei donde, digo polo de memoria, voltará a Mazá de Eva cun programa o martes 14 cun programa sobre posturas sexuais e camas outra, Uh. Aí o deixo. A maza de Eva, o martes... Eh... Merda, ata teño o, o calendario novembro. O, ma... <laughs> o martes... Coido que é o martes 14, pero... Bueno, matádeme. O martes Ay, me despois... Me si martes é o 12 14. que volvo, 13, 14, vale. O martes 14... Voltará a Masa de Eva cun programa sobre posturas sexuais e kamasutra Aí o deixo. E ten infografías, preparamos moitas cousas aí para ese programa, porque ese programa non é improvisado material e des... visual, e todo iso. Wow. Sí, material visual, e iso que despois oh, claro. dixeronme, "No, en YouTube non o poñas, pon un podcast." Non sei como pretenden que se vexan as infografías en podcast, pero eu fago o que me din. E eh despois o mércores teremos a o o inmenso orgullo e prazer de falar co co pintor Leandro Lamas, que ah, vive, que vive eh, entre Neda e San Sadurniño, entón é un pouco como como a min que nacín e crecín en Neda e acabei vivindo en Sasa do Riño. Entón, pois, vou falar con el e, e, a ver que descubrimos de Leandro, que tamén é, é actor, humorista, etc. etc. Nada máis, Cris. Eh, jo, non, non, non che roubo máis tempo, porque a ver que nos poñen por aquí. No, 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 no último hubo un erro técnico. Conte que conte. Que... Bueno, por último, vouche pedir que nos digas que, cando volve viaxantas? <laughs> eh, xa me esquecía que xa, me esquecía e estabas dicindo ai, a ver se si me di adeus y...". cando volve viaxantas? vamos a a presión eh? a ver, é que, uff, despois do de Bran estuve en procrastinando un poquinho de máis pero iba, iba, iba sair o primeiro episodio o a pasada semana, pero a ver se si sai este domingo a ver, a ver este domingo, va Porque en cantas cousas andas metida, sin decir nomes de en que andas metida, en cantos proxectos, aparte de dos que xa son manifestos, que son viaxantas, oiches, en cantos máis. E se si podes dicir nomes deses proxectos, pois pues, dios, obviamente, pero se si podes, se si queres. Non, non, a ver, non, non é moito máis. O sea, xa, o, a verdade que o traballo xa me quita bastantes bastantes horas. E despois o resto, pois, pues, é eh, encantada de colaborar, de, de poder axudar eh, e facer comunidade pero pero bueno, eso quita un poquiño de tempo despois cando queres realmente un poquinho bastantiño sí, cando queres sentar e dicir veña pois pues, ás veces case a enerxía pero aí vamos, aí vamos, estamos estamos máis cerca a tope aí a tope aí eh, non no hai dídos do rei que non hai infografías do Camasutra en galego eh, non sei, non sei, no, é que esa parte non, esa parte non controlo. Eu fixen as outras infografías, as de posturas, as de posturas, arranxei eu aí unha cousa que había que poñer unha cousa na, nas, nas esas e, e xa yo fixen eu. Entón, eh, sí, que hai que normalizar o idioma aí tamén. Cris Terceiro, xornalista eh, eh, viaxanta, no podcast viaxantas, aparte de moitísimas outras cousas, supercompañeira no... no no, bueno, super compañeira, a que tira do carro non podcast oficial de Podgalego o Iches, porque, porque eu, no, como no, dixe, dixe no outro día de coña, en plan, eu estou aí pola fama, pero vamos, é que pouco máis me dá o tempo para facer que chegar, eu Hacemos pago equipe, un florentino equipe, en el informal, chego aí, leo a miña liña e pouco máis. Moitas grazas por esta conversa, gustoume moito e gustoume moito poder coñecer a outra parte de de Cris Terceiro, non a que a que a que tira do carro e a que e a que colabora e crea comunidades, sino a parte máis humana. Entón grazas por estar aquí con nós na Lobeira. Un placer, moitísimas gracias por convidarme. Eh. Aga, aga. Dime, e nada, dime. hasta a seguinte, hasta a seguinte que seguro te cada claro, claro. máis opcións. Aguardamos agardamos ese, ese, esa, esa vuelta de Villas como, como agua de mayo. Ay. Y a vos, decirvos, no te me vayas, eh, Cris. a vos, decirvos, como siempre, gracias por lo tiempo gracias por esa hora y 38 minutos, casi 39, eh. que votasteis aquí con nos. Y como digo siempre, vémonos neutra y apertas. <laughs> Y ahora, y ahora venga demasiado, directo que esto después sale, después dos créditos, pero ahora sale aquí. Entonces, vamos a hacer un raid, íbamos a ver quién está, quién está por ahí, está ciencia tal. Espera, está ciencia tal, está en Xebre Gamer, está Mosiño y está Ohanabi, Vamos ya a hacer Ohanabi porque volveu después de mucho tiempo. Entonces, para a he medo, eh. Si vos lo digo, seguro que está con un videojuego de este de terror. Entonces imos lle facer a raíz aí o Hanabi e dadelle unha aperta de parte de Fran da Lobeira, ainda que despois volvades pa aquí, home, pero facedelle un cariño ao Alfredo que ben o merece. Imos a raíz con sete espectadores. Cris, vou finalizar isto. Dalle aí. Non dixeche, non dixeche nada de oh, pero aínda non cortache tal que quede gracioso para despois, agora que? Eu aquí, despeinándome. Bueno. Cortado. Estoy aprendiendo, así que estoy en modo escoita, simplemente. <laughs> Chao, gente. Chao.